Ben, arrancamos o pleno do 30 de xaneiro de 2026, sendo as 10 da mañá. Temos o primeiro punto do orden do día da parte resolutiva e a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se algún dos grupos quere facer algunha aclaración ao respecto por parte do Partido Popular. Non? Pois votamos logo a aprobación da acta. Votos a favor? Abstencións? Votos a favor do PSOE e o BNG e abstención do Partido Popular. O seguinte punto do orden do día é o expediente 101-2026, plans estratégicos de subvencións 2026. Cedolle a palabra á tenenta de alcaldesa, Mónica González, para que explique o asunto. Espera, Mónica, no, queres ler? Porque Débora lé. Non, vale. Ben, pois, como todos temos a proposta, bos días a todas e a todos en primeiro lugar. Todos temos esta proposta do Plan Estratégico de Subvencións 2026. Saben que, como é habitual no primeiro pleno do ano, pois traemos este plan estratégico que é un instrumento exixido pola Lei Xeral de Subvencións para ordenar a política municipal de axudas, un plan no que se fixan obxectivos, principios, procedementos, custes e financiamento das mesmas. Este plan responde, ademais, como figura na proposta, criterios de publicidade, transparencia, concorrencia, objetividade e igualdade e tamén eficacia no gasto. O plan recolle que, con carácter xeral, as subvencións se conceden por concorrencia competitiva, que as nominativas deben de rexirse por un convenio e que, ademais, as axudas de emerxencia social, que poderán aumentar tamén en función das necesidades, tal e como se recolle, se deben de tramitar cun informe previo dos servizos sociais. Este plan ten unha vixencia anual e establece as líneas e importes que figuran no anexo e que paso a enumerar. Serían para axudas de emerxencia social e a FAPO, que, como saben, é a entidade que está a desenvolver ese plan integral de atención a persoas con Alzheimer e outras demencias e as súas familias, serían 30.000 euros. As axudas a persoas emprendedoras, 20.000 euros. Axudas ao estudo, outros 20.000 euros. Subvencións culturais e a festexos, 71.900. E as subvencións deportivas, 45.000 euros. Abrimos entonces a quenda de debate. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, nos en este punto simplemente, en relación co que son os importes que se traen novamente, vemos que siguen conseladas as axudas as distintas tanto entidades culturais como deportivas como veciñais, así como as bandas. Entendemos que isto non é o correcto, xa que como todos sabemos, os costes da vida foron aumentando durante estes anos e, sin embargo, non se está collendo ou intentando paliar esta suba para que as nosas asociacións podan levar os traballos en mellores condicións. E, sobre todo, porque entendemos que existe unha situación que permitiría aumentalas nesta anualidade e acomodala un pouco ás novas realidades. E isto ven derivado precisamente de que, por exemplo, o ano pasado non se executaron as axudas do plan a emprendedores, que agora había unhos remanentes que se podrían estar destinando este ano a estas axudas, e tamén, sobre todo, derivados do incremento de ingresos que está tendo o Concello, que, como se dixemos en relación ca anterior anualidade, cifrábamos en máis de 500.000 euros e que vemos que se está repetindo neste exercicio. Por lo tanto, entendemos que esta suba de ingresos por parte do Concello debería reflectirse tamén nas axudas ás nosas asociacións, porque está moi ben vir a decir que son un piar fundamental, que fan un traballo enorme e que realmente lle sacan moitas castañas do lume ao Concello, e despois non facer absolutamente nada cando se dan as circunstancias. E así, incluso tamén no debate en relación co IBI, reconoceu a propia alcaldesa de que se daban circunstancias económicas no Concello para poder emprender novas actuacións. Nos entendemos que este era dunhos piares nos que se debería de actuar. Sin embargo, vemos que novamente outro ano máis veñen conselados. Supoñemos que o ano que ven, ano electoral, ustedes virán e farán algún tipo de anuncio e dirán o mellor que hai que aumentalas. Nos entendemos que o único que está facendo é perjudicar as distintas asociacións, mantendo inalterado os importes que teñen para as súas actividades. Ben, por parte do Bloque Nacionalista Galego, nada. Non sei se a concelleira quere facer alguma aclaración. Non, eu non teño constancia de ningunha
asociación a que non lle chegaran os cartos que lle demos. En todo caso, cando se liquide o orzamento, pois se verá. E traemos as mismas porque, bueno, funcionaron ben, creemos que os importes son axustados e que se axustan á realidade que temos no noso concello. Segunda quenda. Sí, non simplemente, que veña a decir que non ten constancia de que non lle chegan as distintas asociacións os cartos que se lle dan. Home, eu creo que se fala con calquera das asociacións que reciben cartos, sempre necesitan máis para as súas actividades. Podemos poñer o exemplo das bandas, que sempre están en situación deficitaria e realmente lle costa moito cubrir os custos de mantemento. Tamén en relación ca asociacións veciñais, vemos que normalmente as cuantías que reciben son moi pequenas e realmente non lle permite facer moitas cuestións, co cual decir que as asociacións ningunha necesita máis cartos dos que se lle dá, a verdade é que nos parece realmente, bueno, pues un pouco unha tomadura de pelo. Tomadura de pelo non. Falaremos nos seguintes puntos, que é onde vamos a falar concretamente das subvencións a entidades deportivas, a entidades veciñais e culturais, e aí lle respostarei. Ben, pois vamos a pasar a votación. Eu iba a facer a mesma afirmación que fixo Mónica. Estábamos tratando asuntos totalmente extemporáneos dentro do punto do orden do día. Estamos tratando simplemente o plan estratégico de subvencións. Votas a favor da proposta? Abstencións? Se vota a favor por parte do Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego e abstencións do Partido Popular. Seguinte punto do día, o expediente 114/2026, subvencións nominativas para o exercicio 2026. Ora si ten a palabra a concelleira Mónica González para falar en concreto das subvencións aos colectivos. Bueno, imos a falar en concreto das subvencións nominativas nos seguintes puntos. Estes 3 primeiros puntos da orden do día, 6 primeiros puntos da orden do día, están todos relacionados. Bueno, pois como ben di na proposta, o que se trae a relación de subvencións nominativas para o ano 2026, que sí, é igual que a relación, son as mesmas cantidades que no ano 2025 e son subvencións que, como saben, pois a lei permite conceder directamente cando estén recollidas de forma nominativa no orzamento e se articulen mediante convenios. Son axudas finalistas con entidades e persoas concretas que se articulan por razóns de interese público e tamén para dar continuidade a unha serie de programas e de actividades. Nese listado figuran a asociación AFAPO, que, como dixen antes, pois xestiona todo o programa integral de axuda a persoas con Alzheimer e as súas familias, a que se lle dan 20.000 euros, ao deportista Cristian Costolla 10.000 euros e, por outro lado, as entidades culturais, as dúas bandas de música, a Banda de Música Municipal de Silleda 20.000 euros, a Banda Recreativa e Cultural de Bandeira 15.000 euros e as festas gastronómicas, que son un total de 7.400 euros cada unha. En total, 67.800 euros que se van a repartir este ano de forma nominativa. Ten a palabra o Partido Popular para iniciar o debate. Sí, bueno, en relación ca afirmación de que a discusión era extemporánea no anterior punto onde se fijan realmente as bases e onde se fijan os importes que se van a facer, é dicir, pouco podemos modificar despois se aprobamos unhas bases nas que se reflicten uns importes que despois non se poden variar. Por lo tanto, entendemos que era perfectamente adecuada nese punto o falar dos importes, que foi do que se falou. Simplemente reiterar o que se decía no anterior punto en relación cas nominativas. Vemos que hai determinados convenios, como pode ser os das bandas ou os das festas, que son realmente cuantías moi pequenas que se deberían de poder actualizar. Sin embargo, pois siguen manténdose na mesma situación que estes anos pasados. Por lo tanto, pois tamén consideramos que as circunstancias que se dan deberían de ser outro tratamento que se dá desde o Concello a estas asociacións. Palabra do Venega. Bueno, bos días a todos. Nos hoxe aquí neste punto o que imos é dar un voto a favor, tamén un pouco por responsabilidade coas entidades e coa veciñanza. Non queremos que ningunha asociación, moitas teñen moitos participantes e teñen unha labor social pois que é indiscutible, queden sen un apoio por un debate que vai máis cas formas que co fondo en sí. Entón, o noso voto favorable é polo tecido social máis que polas formas do goberno que, na nosa consideración, dende o BNG, creemos que deben mellorar. Porque, tal e como dixo a concelleira
de Cultura antes, pois tanto o Plan Estratégico de Subvencións como a Lei Xeral de Subvencións si que din claramente pois que esta norma debe ser por concorrencia competitiva e no caso das subvencións nominativas son excepcións que hai que xustificar pois con transparencia. Si que nos queremos fixar pois neste tipo de subvencións nominativas porque queremos ser bastante claros. Nos dentro do BNG queremos dicir que nós non estamos en contra de que se apoie ningún tipo de talento, ao contrario do que se vai dicindo por aí dentro do goberno, como é o caso de Cristian Costolla, que dentro do BNG estamos en contra desta axuda, ao contrario, creemos que hai que apoialo, pero nos cremos que ese apoio ten que facerse cunhas regras que sean iguais para todos, con criterios públicos e con seguimento. Nós, no noso caso, dentro do BNG de Silleda, pois o que faríamos sería pois crear pois unha liña que fose anual por concorrencia competitiva cunhos baremos obxectivos e así persoas como Cristian ou calquer outro tipo de promesa que tivese este Concello, que hai moitas, podería presentarse nas mesmas condicións e a veciñanza pois tamén sabería pois en que se reparte cada euro. Entón, nós aquí plantexamos que hai dúas formas de facer as cousas. Unha é a do goberno, que, bueno, en certos casos non é moi transparente, e outra é a do BNG, que marcaría unhas reglas claras. Ten a palabra a concelleira Mónica González. Bueno, eu creo que o dixen no primeiro punto, non? Tanto o plan estratégico como nesta proposta de subvencións nominativas a transparencia está máis que clara. Todas as subvencións, sexan nominativas ou sexan por concorrencia competitiva, levan aparellado un proceso de xustificación que non é fácil. E eu quero recordar aquí, porque se nos está acusando, bueno, eu así o entendo, de non apoiar a outras xovenes promesas, que no seu día este Concello tamén aprobou unhas bases para deportistas individuais que se presentaron só 5 personas e que tuveron moitísimos problemas a hora de xustificar esas axudas. Axudas que, por certo, eran de 3.000 euros, que era o mismo que daba un concello como a Estrada, con 20.000 habitantes e co doble de orzamento que este concello. Hai moitas maneiras de axudar, moitas maneiras. Se pode axudar con subvencións, pero tamén se pode axudar de outras moitas formas. E, como lle decía antes, o voceiro do Partido Popular, eu estou en contacto con xente, con deportistas, con clubs, con asociacións, falo con eles todas as semanas e créanme que cando alguén ten dificultades desde este Concello se lles axuda. Non só hai subvencións, vostede sabe que desde aquí hai moitos eventos nos que o Concello tamén asume facturas desos gastos que se xeneran nesos eventos ou noutras actividades. Polo tanto, as subvencións son un instrumento, pero hai outras moitas ferramentas de axudar. E no caso de Cristian, levamos anos axudando a este deportista de élite. Para un concello como Silleda, ter a un deportista que chegara onde chegou, que está nada máis e nada menos que no equipo McLaren de Fórmula de automobilismo, é todo un orgullo. E non só é o Concello de Silleda, hai máis entidades públicas que o están axudando. E, polo tanto, creemos que este listado de subvencións nominativas é acertado e vamos a seguir apostando por eles. Cando, se algún día gobernan vostedes, que aspiran a gobernar, pois o farán as cousas de outra maneira. De momento, nós creemos que esta aposta, que levamos anos, o mismo pasa cas bandas, que antes non tiñan concorrencia, antes iban por concorrencia competitiva e desde que teñen a subvención nominativa, pois sempre nos din que o seu funcionamento é moitísimo mellor, incluso a hora de xustificar. Aquí se xustifica cada céntimo de cartos públicos que salen, cada céntimo, vale? Entón, quería que quedara eso claro e pola miña parte nada máis. Segunda quenda de intervencións, Partido Popular. Sí, nos en relación, bueno, co que se dentro do bloque non estamos falando das formas, sino que estamos falando sobre todo do fondo, e é exactamente a contía que se lle dá a esas entidades. Que se nos veña a decir que esas contías son suficientes e que están conformes ás distintas asociacións cas contías que se lle dá, pois bueno, nos poñémoslo en duda porque nos veñen a trasladar as distintas asociacións é algo totalmente distinto. E ao final hai un dato objetivo. Realmente, se estamos mantendo durante estes anos a mesma contía, se durante estes anos houve ou se dispararon os costes en calquer cuestión que queramos facer a calquer nivel nas nosas vidas, exactamente igual lle pasa aos distintos colectivos e asociacións. Si estas contías eran suficientes fai 3, 4 anos, que a cantidad que se lle daba, evidentemente que hoxe
co desfase que hai nos custos despois de 3-4 anos sin actualizalas, ao final non poden chegar a facer as mesmas cousas. Isto simplemente é de sentido común. Co cual, nos entendemos que isto debería de poder actualizarse, lamentamos que non se faga así por parte do Concello e ao final, como decimos, os distintos colectivos sí que nos trasladan que realmente necesitarían máis axuda e realmente que moitas veces non lle chegan para levar a cabo as distintas actuacións ou actividades que se levan nos distintos colectivos como poden ser as bandas. Por lo tanto, houberamos gustado que se hubiera modificado estas contías. Vemos que a vontade do goberno municipal non é a mesma e, polo tanto, como un mal menor teremos que aprobalas para que, como descendentes do Bloque Nacionalista Galego, estas distintas asociacións non se queden sin ningún tipo de axuda, pero realmente consideramos que non é o aceitado para as nosas asociacións que fan un traballo inconmensurable cos nosos veciños no noso Concello. Segunda queda para o Bloque Nacionalista Galego. Ben, nós cando falamos de talento non só nos referimos no ámbito deportivo, senón que seguramente no Concello de Silleda hai moitos outros ámbitos onde hai xente que destaca, entón que tamén é necesario ás veces axudarlle ese tipo de persoas, ou mellor non son coñecidas, pero ao mellor ao facer algún tipo de subvención ou demostrar que sí que se pode ofrecer ese tipo de axuda, moita xente ao mellor optaría. Sí que xa houve certos casos nos que se veu a solicitar axuda, por exemplo, no ámbito da música, as bandas chegan ata onde chegan, pero hai moita xente que quere seguir crecendo dentro dese ámbito e a veces necesitan axuda. Ben, por parte do Partido Socialista. Bueno, simplemente para rematar e para matizar o fío do que decía a voceira do BNG, eu quero recordar tamén que fai 3 ou 4 anos, non recordo xa se foi nesta legislatura ou no anterior, o fío do que dicías de talentos culturais, pois fixemos unha modificación de crédito aprobada por unanimidade por toda esta corporación, foi unha proposta además feita polo BNG, quero recordar, e acordamos todos dar tamén unha axuda a unha moza deste Concello que foi a Xapón, unha integrante da banda de música municipal de Silleda e que tamén recibiu axuda. Eu decía antes, non? Toda persoa que reciba, que queira, que destaque de alguna maneira e que precise de axuda deste Concello para realizar a súa actividade, aquí sempre estivemos abertos a escoitar e a buscar os mecanismos necesarios para ofrecer esa axuda. Ben, pois nada, vamos a proceder logo a votación. Votos a favor da proposta. Apróbase logo por unanimidade. Os seguintes puntos de orden do día debaten todos sobre convocatorias de outorgamento de subvencións para entidades culturais, para actividades veciñais e para actividades deportivas. Eu propóñolle á corporación o seu debate conxunto, despois votaríamos por separado, se non hai inconvinte. Sí? Pois todos procedemos ao debate conxunto dos puntos 4, 5 e 6, que son as bases específicas reguladoras da convocatoria para outorgamento de subvencións para entidades culturais do Concello de Silleda, para actividades de promoción da participación social e o veciñal do Concello de Silleda e para outorgamento de subvencións para entidades deportivas do Concello de Silleda. Ten a palabra a tenenta da alcaldesa, Mónica González. Ben, pois agora vamos a falar das de concorrencia competitiva, desas 3 liñas de subvención. Agradecerlles que, unha vez máis nos poñamos de acordo para debatir as xuntas e, como xa dixemos, na comisión informativa estas bases son moi similares ás do ano pasado. Hai algunha variación, como explicarei despois, e son bases para que quede de maneira o máis clara posible para os colectivos solicitantes e tamén a efectos xurídicos. Estas 3 bases volven a incluir, como nestes últimos anos, a posibilidade de contar como gasto subvencionable o material ou equipamento necesario para desenvolver as actividades que son obxecto de subvención, un criterio que se introduciu nas bases durante a pandemia e que consideramos, polo que nos din os colectivos, que é un criterio acertado. En canto ás cantidades, nas 3 convocatorias son as mesmas, nas culturais vanse a repartir por concorrencia competitiva 23.000 euros e outros 35.000 euros, como acabamos de ver, para as 2 bandas de música que, polas súas características especiais, como dixen antes, serán obxecto novamente desta subvención nominativa que van a xustificar tamén.
Nas de participación veciñal serán 11.100 euros e nas deportivas outros 35.000 euros. Por facer un pouco de repaso respecto ao exercicio anterior, en total vamos a repartir outra vez máis de 100.000 euros. O ano pasado foron un total de 40 as entidades beneficiarias en total, 17 asociacións culturais, 10 clubs deportivos e 13 asociacións veciñais. E en canto ás novidades que falaba antes respecto ás bases anteriores, como xa saben, nos últimos anos vimos procurando introducir melloras, algunhas xurdidas a petición dos colectivos e dos clubs, outras que veñen dadas pola propia normativa, pero tamén por apuntamentos do resto dos grupos de que forman parte desta corporación. E este ano só hai variacións no que respecta ás culturais e veciñais. As deportivas mantéñense iguais. Como xa lles expliquei na comisión, e creo que quedou claro, nadie amosou dúbidas, se recolle que, como excepción, entidades que teñan subvención nominativa para realizar festas gastronómicas tamén poderán concorrer a esta liña de subvencións, porque o que queremos é abrir un pouco a man a que eses colectivos que a maiores das actividades gastronómicas fan outras actividades de outro tipo, poidan tamén participar nesta convocatoria. Outro dos cambios ten que ver coa antigüedade nas culturais e nas veciñais. Continúase valorando a traxectoria, pero esa especial consideración que se tiña cos colectivos que levaban xa 20 anos outorgando 100 euros a maiores, pois este ano o tempo que contabiliza pasa a ser de 25 anos. E outro dos cambios tamén, a proposta precisamente do Partido Popular no pleno de hai hoxe un ano, é introducir nas veciñais como criterio de valoración as actividades dirixidas a persoas maiores, tendo en conta ese envellecemento da poboación no rural, así como a celebración de actividades interxeracionais. En resumen, dicir que a filosofía das bases é a mesma que os últimos anos, que non é outra que axudar as asociacións e os clubs na realización da súa actividade. Somos moi conscientes do gran traballo que realizan. Son unhas bases, como dicía ao comezo, continuistas, claras, xurídicamente sólidas, para que as entidades tamén saiban a que aterse e garantir a igualdade de oportunidades. Quero agradecer tamén o traballo do persoal técnico do departamento, que non só pasa por ir modificando e mellorando estas bases, sino que tamén pasa polo asesoramento e acompañamento dos colectivos en todo o proceso, desde que se abre a convocatoria hasta a xustificación. E xa por último, explicar que as bases que hoxe sometemos a aprobación se van a publicar no Boletín Oficial de Pontevedra, teñen que estar expostas durante un mes, transcurrido ese prazo, aprobarase a convocatoria e será entón cando empece a contar ese plazo de 30 días que teñen as asociacións para facer a solicitude. Se abre a quenda de intervencións por parte do Partido Popular. Ten a palabra Ignacio Marín. Sí, nos en relación con estas bases de subvencións, ao final o que vemos, evidentemente non temos ningún problema en discutilas consuntamente, porque ao final é máis do mismo de todos os anos, salvo como se dixo pola propia concelleira, algunha aportación que se foi facendo por parte dos distintos grupos. Ao final, volvemos ao mismo. Estamos vendo que, por exemplo, nas contías das bases para colectivos veciñais, estamos falando dun importe total a repartir de 11.100 euros, o que nos parece realmente unha cifra que, a pesar do que di a concelleira, non chega absolutamente para nada para as distintas asociacións veciñais que temos no Concello. Por lo tanto, como decimos, esa falta de ambición e esa falta de apoio aos distintos colectivos, consideramos que non é suficiente. É certo que noutras cuestións se mostra o seu apoio, pero ao final o que debería de darse é unha situación na que os distintos colectivos sepan exactamente que os cartos que poden contar e axudarles sin que teñan que estar continuamente pedindo no Concello. Sin embargo, por este grupo prefírese outro tipo de actuación que nós, sinceramente, non compartimos. Entendemos tamén que esta limitación nas cantidades é o que provoca que haya que modificar criterios, como trasladar esa axuda maiores que se lle daba a determinados colectivos con unha antigüedade especial que se fijaba nos 20 anos, a ter que trasladar aos 25 anos, porque cada vez hai máis colectivos que chegaron aos 20 anos. É dicir, en vez de premiar a esa xente que por fin iba a cumplir con eses requisitos, o que facemos é adiar outra vez esa
ese criterio de ponderación e, sin embargo, realmente non van a ter acceso a esas cantidades que se decía. Estamos incluindo máis colectivos para os mesmos cartos, unhos cartos que xa eran moi curtos para todas as asociacións e, polo tanto, entendemos que, como dixemos nos dous anteriores puntos, que tendo en conta a situación que está tendo o Concello pola recaudación extraordinaria que se está facendo dende o Estado, poderíase ter correxido e, sobre todo, facilitar un pouco máis as actuacións dos nosos colectivos. Evidentemente, agradecemos que se introduzca eses criterios propostos polas formacións e por este grupo en relación cas actividades subvencionables para a xente maior e aquelas de carácter interxeracional. O que lamentamos é que tan só sea a única cuestión que se incorpora nestas bases. Ao final vemos que realmente o traballo que está facendo é traelas ano tras ano as mesmas bases, sin ningún tipo de modificación, sin ningún tipo de cuestión novedosa que poda axudar as nosas asociacións máis alá daquelas que se presentan polos distintos en grupos da oposición. E o que sí nos gustaría preguntar tamén, porque vemos que un dos criterios ou das cuestións que non son subvencionables son aquelas relacionadas con elementos que sean nocivos para a saúde. Non sabemos exactamente a que se refiren exactamente con esas cuestións e tamén en relación con comidas e demais que se podan establecer polas distintas asociacións. Por parte do BNG? Nos aquí o único que temos que dicir é que, valoramos positivamente que se teñan en conta as opinións das asociacións, tamén do resto de grupos políticos, e se modifiquen as bases en torno a iso. E despois nada, dicir que estas axudas en Silledas son moi necesarias porque a verdade é que tanto os colectivos como as entidades culturais e deportivas deste Concello fan un labor moi importante por manter a actividade social e por manter Silleda viva. Por parte do Partido Socialista? Ben, anotei aquí varias cousas, dudas que lle xurdiron agora ao voceiro do Partido Popular. Vou a empezar polo final, non sei, que creo que está bastante claro que son elementos nocivos para a saúde porque estaba xa nas bases do ano anterior. Se puxo así porque cando o introducimos por primeira vez, e creo que falamos deste tema, foi que non se subvencionarán gastos de bebidas alcohólicas, tabaco ou demais. Eu creo que se entende ben cales son os elementos nocivos para a saúde. E en canto ao tema das comidas, ahora tería que ir concretamente ás bases, que as teño aquí, pero creo que tamén o temos falado. Unha cousa son gastos de xantares relacionados coa organización e outra cousa é financiar un evento gastronómico que non tería sentido, non tería cabida nestas subvencións. Aclararlle, como xa dixen na comisión, que non é certo que a única novedade que introduzamos é a que di vostede a que apuntou vostede. Todos os anos, e o ano pasado lle demos unha volta bastante grande. Tamén se introduxo como criterio as asociacións de nova creación. Este ano, por certo, se especifica que son aqueles que se constitúen 2 anos antes como mínimo de aprobación destas bases. E no tema dos 100 euros por tramo de 25 anos de antigüedade non se fai para fastidiar a ninguén. Por fortuna, temos unhos colectivos maravillosos que fan un montón de cousas, como ben dicía a voceira do Bloque Nacionalista Galego, e cada vez son máis os que xa cumplen esa traxectoria de 20 anos. E para non puntuar precisamente doblemente esa antigüedade, cuestión que vostede ten criticado tamén aquí en plenos anteriores, decidimos subilo a 25 anos. Simplemente iso. E non afecta para nada. Creemos que é, ademais, unha fórmula de repartir mellor e de cualificar mellor esa traxectoria que teñen moitos colectivos deste Concello. Segunda quenda de intervencións, Partido Popular. Sí, non estábamos dicindo que fose para fastidiar a nadie, ainda que vostede o interpretou así. O que estamos dicindo que esa xente que chegou aos 20 anos debería de ter esa axuda igual que tuveron outros colectivos noutros anos. O feito de que haxa moitos colectivos que chegan a esa idade, realmente
debe ser un motivo de orgullo e non de penalización en relación cos criterios. E ao final o que decimos, eso suporía un maior desembolso. Entendemos que ao final isto que está penalizando as distintas actuacións. Simplemente preguntábamos o tema de elementos nocivos para a saúde, porque é curioso que se proíba ou que se penalice as distintas asociacións determinados elementos como bebidas alcohólicas, cando vemos que reiteradamente en todas as actuacións do Concello, sin que teñan nada que ver con eventos gastronómicos nin demais, ao final se sirven bebidas alcohólicas, e se sirven incluso polos propios concelleiros. Por lo tanto, si son elementos nocivos para que o fagan as distintas asociacións, deberían de tomar nota, supoño que lle fai moita gracia. Pero ao final, se a idea é que non se promocione o consumo de alcohol, o que non entendemos é que en determinadas actuacións, como pode ser a celebración do Día Invisible ou do Día da Muller, ao final se estén servindo bebidas alcohólicas. Creemos que, ou é a línea que temos cas distintas asociacións e o que estamos promocionando cas distintas asociacións, o Concello tamén debería ser corresponsable e debería dar exemplo ás distintas asociacións e aos distintos veciños do que non se debe facer. Por iso é a nosa pregunta, porque entendemos que non é asitado o que se está facendo. Por lo tanto, nós compartimos que se debe de manter ese criterio nas distintas bases, pero sí que é certo que, aínda máis que a nova denominación que se lle dá, o Concello debería ser corresponsable tamén con esa situación e non facelo nos actos que se promocionan dentro do propio Concello ou que se pagan dentro do propio Concello. Por lo tanto, é unha reflexión que deixamos encima da mesa para que se tome e para que se valore, sobre todo nas distintas actuacións que se levan a cabo. Xa decimos, en actuacións, como vimos, fai pouco no Día da Muller neste Concello, e vimos tamén o ano pasado. Por parte do BNG? Por parte do Partido Socialista? Bueno, creo que está facendo vostede un pouco de demagoxia, pero polo que vexo sí que sabía que nos referíamos con elementos nocivos para a saúde, non? Eso, bueno, creo que se están mezclando conceptos, non ten nada que ver. Se puxo, ademais, recordo exactamente que falamos desto fai anos, creo que ademais ainda estábamos noutro concello cando decidimos poñer eso, e ademais, hasta non sei se fora, teño que buscar, pero seguramente se o busco encontro, creo que fora unha proposta do seu grupo. Bueno, pois nada, estamos debatindo as mocións, as subvencións por concorrencias. Estamos no debate, deixe terminar, deixe terminar a concelleira que estaba no seu turno de debate. Estaba a concelleira do Partido Socialista no seu turno de debate. Estamos, como ben dicía a alcaldesa, estamos debatindo as subvencións por concorrencia competitiva. Se vostede quere achacarnos algo máis, pois faga noutro momento ou noutro turno, se non toca. Vimos aquí para falar dos criterios, para apoiar aos colectivos, e, bueno, creo que nos estamos xa repetindo un pouco no debate. E nada, non sei se ten algunha aportación para o ano que ven, tomo nota. Ben, vamos a proceder logo a votación. Agradezo ao Bloque Nacionalista Galego que hubiera parabenizado o tema de que podamos incluir as aportacións dos grupos políticos e tamén dos asociacións. Lamento que a Ignacio moleste que cando incorporamos custios súas e siga parecendo que isto está corto. Vamos a votar. Votos a favor? Ai, perdón, sí, ten razón, me está corrigindo o secretario. Vamos a votar en primeiro lugar o expediente 3/2026, subvencións por concorrencia competitiva, bases específicas reguladoras da convocatoria para o outorgamento de subvencións para entidades culturais do Concello de Silleda do ano 2026. Votos a favor? Unanimidade. Vamos a votar agora o expediente 4/2026, subvencións por concorrencia competitiva, bases reguladoras da convocatoria de subvencións para a realización de actividades de promoción da participación social e o veciñal no Concello de Silleda para a anualidade 2026. Votos a favor? Unanimidade. Agora vamos a votar o expediente 5/2026, subvencións por concorrencia competitiva, bases específicas reguladoras da convocatoria para o outorgamento de subvencións para entidades deportivas do Concello de Silleda, anualidade 2026. Votos a favor? Unanimidade tamén. Imos ir agora ao último punto da orde do día do pleno, que é o expediente
1119-2025, aprobación inicial da modificación puntual número 2 do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Silleda. Perdón. Bueno, como xa comentamos na comisión informativa, esta é unha modificación puntual que se prepara logo de ter recollido diversas comunicacións veciñais que se foron incorporando todas en un único expediente relativas a posibles erros de representación de camiños, de alineacións, de clasificacións de solos e determinacións gráficas. Estamos ante unha necesidade que é real e obxectiva e que non modifica en ningún caso os elementos estruturais do Pexón nin o modelo territorial global definido no mesmo. Vamos a abrir o turno de debate. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, bueno, en relación con estas cuestións, inda que a alcaldesa lle parezca que non nos gusta que incluan as novas cousas, o que é todo o contrario. O que non entende que o que lle estamos dicindo é que o problema é que dentro do seu grupo, ainda que di que nos somos vagos e que non facemos o noso traballo, ao final non se incluan cousas dende o propio grupo de goberno, que as únicas melloras pois veñan dadas por estas cuestións. E ao final é o que vemos tamén neste punto en relación con este expediente de aprobación inicial de modificacións puntuais. Ao final vemos que realmente pois estamos unha vez máis facendo correccións non por cousas novas que surdan, sino por problemas de non facer o traballo como se ten que facer e como se tiña que facer. Ao final estamos falando de continuamente errores e máis que quedan por non haber feito as cousas como se tiñan que facer e realmente por non atender as suxerencias que se planteaban por moitos dos veciños e que agora pois moitas veces teñen que enmendarse desta maneira. Por lo tanto, bueno, pois vemos que son cuestións que quedaron mal feitas no plan e que teñen que solucionarse por esta vía. Por lo tanto, non temos moito máis que aportar. Por parte do BNG. Ben, hoxe volvemos a traer a este pleno outra modificación do Pexón, como ben dixo a alcaldesa, pois recollendo todas as demandas que fixeron os veciños, incluso propios erros que o propio Concello se dou de conta e trae aquí a corrixir. Pero nós non nos vamos a opoñer a corrixir estes erros, obviamente, pero un Pexón tampouco pode converterse nun documento vivo a base de erros. Debería ser un documento vivo porque estas con modificacións que foran en base a novos proxectos que fosen aparecendo. Isto tampouco é un feito illado, xa varias veces trouxamos aquí modificacións do Pexón, porque o Pexón de Silleda, queiran ou non, foi aprobado cheo de erros e ten consecuencias reais para a veciñanza, en especial para o rural. Temos que ver que a realidade que existe agora mesmo neste Concello é que este procedimento non foi transparente, non foi informado na delimitación dos núcleos rurais e o resultado é que hoxe hai terreos que están clasificados como núcleos pero non responden ao que é a realidade dese mesmo terreo. E vai moitas veces en contra dos intereses dos propietarios ou que obliga a moitos veciños a ter que defender os seus dereitos e a moverse por eles mesmos. Entón, esta mala clasificación, pois, ao final tamén ten un efecto directo, que é que moitos veciños están pagando un IBI moito máis elevado por un plantexamento no Pexón que non se corresponde coa realidade do seu territorio. Entón, nós aquí mandamos unha pregunta bastante clara, e se o Goberno vai amosar toda esta flexibilidade para modificar o Pexón en todos os casos que vayan surxindo. Para que non quede dúbidas, porque me dá a sensación de que están vostedes intentando retorcer un pouco esta modificación puntual, durante todo o proceso de aprobación do Pexón se seguiron os cauces que están regulados na normativa, na legalidade, que é unha exposición pública onde os veciños e as veciñas poderían ir e facer unha revisión de como quedan as súas propiedades e presentar as alegacións correspondentes. Esa exposición pública, además, se fixo de maneira exemplar porque fomos parroquia por parroquia, lugar por lugar, falando cos veciños, acompañada personalmente en aquel momento eu como alcaldesa polos técnicos municipais, tanto polos técnicos como polo administrativo, con ordenadores, con impresora, para facer as alegacións no mesmo instante no que os veciños as requerían ali. A parte que a totalidade das alegacións presentadas polos veciños foron respostadas, e o que estamos recollendo aquí son alegacións que non, alegacións extemporáneas de novo que non foron presentadas en ese período. E o que fixemos foi agrupalas todas e presentalas aquí. E, polo tanto, son peticións que nos van aparecendo e estou segurísima
que igual que esta xente que presentou algunha petición no ano 2023, se algún aparece máis agora, no ano 2025, no ano 2026, pois esperaremos a ter un grupo delas, se cumplen ca normativa, se revisa por parte dos técnicos e din que o que din os veciños é certo, se volverá a traer aquí ás veces que sea necesario. En relación aos errores que detectamos por parte do Concello, é un error derivado do propio catastro. É dicir, pois seguramente o catastro non está, sabémoslo todos, nas condicións que ten que estar, e houve unha diferencia grande entre a planimetría real, a planimetría catastral e a do Pexón, que está xa solventada, que resolve ademais un conflito histórico no lugar de Outeiro e, polo tanto, creemos que vai a ser beneficioso. En relación a diferentes tipos de suelo que están catalogados, voulles contar tamén que estamos en este momento, que non precisa de vir a aprobación ao pleno, pero si estamos facendo. Moitos equipamentos públicos, como os cemiterios, estaban recibindo que son os recibos do oral como se foran núcleo urbano. Estamos tramitando todas as correcciones, que non é necesario corregirlo aquí porque estaba correctamente feito no Pexón, pero mal feito dentro do servicio de recaudación. Por tanto, eu fago un chamamento a toda a ciudadanía que teña calquer tipo de dúbida sobre o Pexón, de como quedan as súas propiedades, como queda todo, de que veñan, que o comprobamos, o corroboramos, e cando teñamos un grupo determinado de solicitudes, pois se poderá facer, como neste caso, esta corrección. Algúna cuestión por parte do Partido Popular? Esa exposición pública, o certo que o plan abandonouse, houve que facer unha serie de correccións de prisa e correndo para que non quedara fora tras a reforma da lei do solo, e polo tanto realmente isto trouxo moitísimos problemas que despois non se foron adaptando. Fala vostede dun proceso exemplar de alegacións e de resolución de alegacións. O certo é que moitas das alegacións que se respostaron, a maior parte da xente non sabía nin o que lle respostaban nin o que lle deixaban de respostar, e algunhas delas nin siquiera se respostaron. E outras delas, como estamos vendo nalgúna das modificacións que veñen neste punto, son alegacións que se estimaron pero que despois realmente non se tuveron en conta a hora de facer a redacción do plan. Por lo tanto, o que vemos, pode falar vostede de un traballo exemplar, pero o que vemos, como decimos, estamos ante outra modificación máis puntual. O que estamos vendo son moitísimos erros dende a aprobación do Pexón, e ao final o que tamén estamos vendo é que estas cuestións hai que darlle a solución máis rápida posible, porque ao final tamén estamos pendentes de a cantidad que a vostedes lle parezcan relevantes para poder solucionarlos. Habrá moitos veciños que se quedarán nesa situación de incerteza ou con problemas nas súas fincas que non dan resolto. Por lo tanto, como decimos, esta modificación ven única e exclusivamente porque non se fixeron ben as cousas no seu momento, e hoxe temos que vir a emendalas aquí outra vez no pleno, igual que foi con toda a tramitación do Pexón. Por parte do BNG? Simplemente dicir que nos quedamos con esa disponibilidade que mostran desde o Goberno de que se van solucionar todas aquelas demandas que faga a veciñanza, e esperamos que así sexa. Moi ben. Bueno, pois antes de proceder á votación, eu unha aclaración ao respecto de que a única corrección que se fixo neste plan a prisa e correndo foi a supresión da bolsa de suelo da bandeira, da carballera da empanada, que se suprimeu no último instante, no último momento, sen que este goberno tivera coñecemento por parte da Xunta de Galicia. Eso foi a única corrección que se fixo deprisa e correndo. E, ademais, creo que hubo quen axudou a que se fixera. Vamos a votar a favor vamos a votar a proposta. Votos a favor? Unanimidade. Vale, o seguinte punto do orden do día é a dación de contas das resolucións da alcaldía dende a 980 a 1117, que entendo que debatiremos conxuntamente en rogos e preguntas. E o seguinte punto é o informe de control financiero de intervención, que non sei, alguén quere fazer alguna aclaración? Sí?
Bueno, en relación co control, vemos distintas cuestións que se van repetindo ao largo dos anos e, por lo tanto, reiteramos o que levamos dicindo en relación con como se ven actuando dende o Concello. O que si vemos é que dende a propia intervención se ven significando en datos comparables. Curiosamente, só temos o dato do ano 2022 e o 2024, que é o que ven en relación co informe de fiscalización agora feito durante o ano 2025, pero non do ano 2023, e é sobre todo en relación con esas contratacións nas que se fai unha achega a cantidade límite máxima do contrato menor, moitas veces entendemos que é justificada para eludir os controis de outro tipo de contratación. E queremos chamar a atención, sobre todo, de que ese límite ou esas cuantías que supoñían en torno ao 25% no ano 2022, como decimos, no ano 23, ano de eleccións, omítese ese dato no pasado informe de intervención, pero en relación co ano 2024 achegase o 45%, o cual supón un incremento dun 20% nestas cuestións, o que nos parece realmente chamativo e sobre o que chamamos a atención para que se teña en conta e sobre todo non se sigan facendo determinadas actuacións nas que se pode estar intentando lir determinados controis a hora de facer esa contratación pública. Por parte do Bloque Nacionalista Galego. Sí, en relación a este informe pois que emite o interventor, nós o que queremos é explicar de maneira moi sinxela o que aquí estamos tratando, porque afecta directamente ao que de todos. O que está claro, o que resulta evidente ao ler este informe, é que despois de case 20 anos do Partido Socialista no goberno de Silleda, o Concello segue sin cumprir algunha das obrigas máis básicas. E, por exemplo, hai que sinalalo un ano máis, seguimos sin ter un inventario de bens. E que significa eso? Pois significa que o Concello non sabe exactamente o patrimonio que ten, non sabe canto vale e non sabe se está correctamente protegido. Iso é tan injustificable como que unha familia levase 20 anos en coñecer o que patrimonio ten, que bens ten e en que estado está. O informe tamén sinala outro ano máis que contratos que deberían licitarse, é dicir, sacarse a concurso para ter a mellor oferta, e non se fai a pesar de ser obrigatorio. Isto non se trata dun erro puntual, como decía antes en relación aos bens, é unha práctica que se repite ano tras ano, malia ser advertida pola intervención. A nós, a valoración, o análise que facemos deste tipo de prácticas é que non é unha casualidade, é o resultado dunha maneira de gobernar do Partido Socialista de Silleda acomodada e sen vontade de mellorar. 20 anos son moitos anos e dan para facer as cousas ben. Se non se fixo, é porque non se quere. Perdón. Decía que cada ano que o interventor nos vai facendo este informe en resumen de control financiero, sempre vamos analizando as medidas correctoras a través que fixar a través do plan de acción e intentamos resolver na maior parte posible as súas aportacións. Somos os primeiros interesados en que as cousas estean correctamente e que este informe sexa o máis limpo posible. E, de feito, nos últimos anos temos conseguido corrixir moitas das eiras que se van fixando. Por exemplo, cando fala o interventor que din vostedes de que temos algunhas cuestións que non están licitadas, contratos e demais, pois, efectivamente, acabamos de licitar a través do contrato de suministro eléctrico, a través do acordo marco de la FEMP, a todo o que é suministro eléctrico, que se fixo ano pasado. Se fixo tamén a adjudicación nos contratos de iluminación e recollida de basuras, por certo, contratos contra os que vostedes estaban en contra. E nos quedan pendentes agora que se está traballando con elo no contrato de telefonía, que esperamos sacalo en breve, seguro se é gasoil. É dicir, estamos traballando e mellorando estas liñas. En relación ao inventario de bens, o inventario de bens está en este momento, se fixo xa unha
unha recolleita de todas as propiedades que ten o Concello a nivel de fincas urbanas e estamos ahora mismo para iniciar a contratación do que sería unha primeira fase de inventario de bens de camiños municipais exclusivamente. Estáse traballando neso. O único problema que temos con este inventario que ten un custo altísimo, estamos falando de casi 70.000 euros para a súa redacción e, por lo tanto, empezaremos polos camiños municipais que pode estar gerando máis dificultades a hora de xustificar perante calquera administración pública a titularidade deses bens. Dito isto, para que vexan que seguimos traballando e que estamos completando as cuestións que nos vai facendo como aportacións o interventor, tamén se fai constar en este informe que debe procederse, que vostedes non o comentaron, a licitación dos contratos, que se mantenga a necesidade de publicar en la Base Nacional de Subvencións a concesión das subvencións. Quero comunicarlles que esta mesma semana están todas subidas xa por parte da Consellería de Cultura a esta Base Nacional. Por tanto, estamos traballando e vamos a intentar que este informe de control sexa máis pequeno cada ano que pasa. Vamos logo... ¿Qué? Un segundo solo. ¿Alguna cosa máis? Sí, nada, simplemente da propia exposición da alcaldesa o que se ve é que, como dentro do Bloque Nacionalista Galego, despois de tantos anos, seguimos exactamente igual, e ainda que se di que se vai traballando, hai cuestións xa non de novos contratos que desaquen, sino de moitos que están vencidos e que non se volven a licitar, que realmente non se está cumplindo por parte do Concello e nos que veñen ano tras ano con reparos para o seu pago. Por lo tanto, bueno, pues, como decimos, esa inactividade por parte do Concello que demostra cal é o traballo que está levando a cabo por parte do Grupo Socialista no goberno. Por parte do BNG? Sí, eses melloras que vostede fai referencia ocorreron o ano pasado e no 2023, é dicir, pero é que estamos dicindo que levan gobernando desde o 2007. Son casi 20 anos e, como decíamos, 20 anos son moitos. O que si lles interesou no anterior mandato e no anterior, cando tiña maioría absoluta, eran os grandes contratos, os dos pelotazos, eses contra os que nós sí que estivemos en contra, o de gastar 600.000 euros ao ano. Pero que agora se congratule, despois de 20 anos de goberno, que o ano que ven, ou este ano, van sacar a concurso o contrato do teléfono do Concello, pois mire, se ese decir que están traballando, eu entendo que é fácil encherse a boca, decir, este ano vamos facer o inventario de bens, pero é carísimo. Pois hai que mirar as prioridades e ver en que estamos gastando. Pero será importante que o Concello teña un inventario, un catálogo dos seus bens para poder despois traballar con eles e defendelos e protexelos correctamente. Co cal é unha cuestión de prioridades, é unha cuestión de facerse a foto e decir agora que están traballando, cando nos anteriores 20 anos non foron capaces nin de licitar o contrato da luz, nin o contrato do combustible, nin outros moitos que agora din que están facendo. Como decimos, é unha maneira de gobernar que non lles importa nada, como traballaban ca maioría absoluta, pensaban que podían facer o que querían, e agora, como están un pouco apretados, teñen que ir correxindo certas cousas. Eu xa yo dixen no pleno pasado, quizáis temos unha forma de traballar, de ver a vida un pouco diferente, pero xa yo dixen, nin a min, nin a ninguna das miñas compañeiras e compañeiro nos fai falta que ninguén nos empuxe por detrás para traballar. Vamos ao seguinte punto do orden do día, vamos ás mocións. En principio hai dúas mocións presentadas por parte do BNG. A primeira delas é unha moción para a instalación de sistemas de protección meteorolóxica nos parques infantís urbanos. Temos que votar, primeiro lugar, a inclusión na orden do día da moción. Votos a favor da inclusión? Unanimidade. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Ben, boas. Nos aquí, neste pleno, traemos esta proposta que demos de denominar moción para a instalación de sistemas de protección meteorolóxica nos parques infantís urbanos de Silleda. Traemos esta proposta porque moitas familias de Silleda nos trasladan, tanto no inverno como no verán, desde hai moito tempo este problema, que os parques infantís da vila urbanos non se poden usar moitos días ao ano.
En Silleda, como todos os que estamos aquí sabemos, pois temos dous parques infantís dentro do que é a vila, o da Praza da Feira Bella e o do Parque da Igrexa. E ningún deles conta a día de hoxe con protección meteorolóxica, nin natural, nin artificial. Durante o verán, o problema é bastante grave porque os xogos de plástico alcanzan temperaturas moi elevadas e os bancos e zonas de estancia onde a xente podería descansar pois tamén quedan expostos ao sol e faise impracticable, aquilo volvese unha sartén. E durante o inverno tampouco poden usarse nos abundantes días de chuvia como temos hoxe. No caso, ademais do Parque da Igrexa, temos que reseñar que este anteriormente non era un problema, pero hai que recordar a desaparición das árbores que había ali, que antes daban sombra, e esas árbores, pola falta de mantemento, entre outras cousas, e porque a este goberno non lle importaron nada, a súa conservación, pois desapareceron, e o espazo quedou sen ningún elemento de protección. E no proxecto anunciado de reforma, para a súa reforma, que anunciaron o ano pasado e anunciaron este ano que por fin teñen os permisos, non se incorpora ninguna solución para este problema que todos os pais e nais pois, coñecen e nos demandan. Por iso decimos que é unha demanda evidente. Por todo iso, nos traemos esta moción a este pleno para debater e no que propoñemos tres cousas, basicamente. O primeiro, adaptar o proxecto do parque infantil ao lado da igrexa para incluir un sistema lixeiro e non invasivo que sexa respectuoso coa contorna e co patrimonio onde se ubica ese parque, baseado en instalar no verán un sistema de lonas que dé a sombra no verán. Segundo, estudar unha estrutura máis sólida e resistente na Praza da Feira Bella que sirva tanto para protexer da chuvia no inverno como do sol no verán. É un sistema que existe noutros concellos, que podemos decir, non é excesivamente caro, hai exemplos comparables noutros concellos. Se nos poñemos a valorar o que é caro e barato, podemos entrar nese debate noutras cousas que se están gastando. E terceiro, pois, instamos ao Concello a asumir unha planificación responsable do patrimonio verde urbano, evitando a tala innecesaria de árbores e promovendo a sombra natural como elemento esencial de benestar. É dicir, que cando se faga unha planificación urbana nova en Silleda, se pense na sombra como un elemento que aporta benestar aos cidadáns. O obxectivo desta moción, en resume, é claro que os parques infantís sexan espazos útiles todo o ano para os pais e nais. Non estamos pedindo grandes obras, nin investimentos desproporcionados, estamos pedindo planificar ben, mellorar o que xa temos e ofrecer ás familias un espazo digno para o xogo e a convivencia. Ben, por parte do Partido Popular? Sí, nos sustancialmente estamos de acordo con esta moción, a realizar eses estudos. Entendemos que algunhas cuestións nas actuais ubicacións pois poden ser un pouco máis dificultadas, por iso é preciso realizar ese estudo. Nos, cando se produzo a reforma do parque na localidade de Bandeira, sí que había outro proxecto que realmente pois garantizaba máis a seguranza dos cativos e precisamente permitía ter unha parte cuberta do parque e unha parte descuberta, co cual dentro desa mesma zona pois podía haber esa cuestión, pero sí que o mellor instalar algún tipo de instalación pois dificilmente combinable tanto no verao como no inverno. Por eso entendemos que é preciso ese estudo, igual seríamos máis partidarios de crear pois algunha zona cuberta que podería ser pois máis utilizada durante o inverno e mantendo pois con eses elementos naturais outras zonas dos parques no verao. Por lo tanto, estamos de acordo que en relación con esa modificación do proxecto e tamén en relación con eses estudos que podan implicar que os rapaces pois podan ter esas zonas de xogo que podan ser utilizadas tanto no verao como no inverno, ou algunhas que podan ser pois de maior uso durante o inverno e con un alumiado axitado tamén, dado que pois como vemos nestes días prácticamente a partir das 6 da tarde pois non hai luz, e consideramos que tamén sería un elemento fundamental para que se poida extender eses horarios de uso desas instalacións. Ben, bueno, cando recibimos a moción outro día, a mí xa me resultou curiosa, e hoxe, despois da súa intervención, ainda máis, non? É moi curioso que diga vostede aquí que dende hai moito tempo veñen vostedes recibindo queixas de pais e nais pola imposibilidade de xogar nos parques.
e que o fagan precisamente xusto agora cando acabamos de anunciar a licitación do parque. Curioso e tamén, en certa forma, algo oportunista, porque vostedes sabían hai máis dun ano que este proxecto se iba a poñer en marcha. E non recordo nunha sola petición por parte do Bloque Nacionalista Galego para que se incorporasen estas lonas en este espacio. Por lo tanto, que o fagan agora, cando xa por fin temos, despois de 9 meses, as autorizacións de patrimonio que nos pidan agora, que voltemos a paralo todo e que voltemos a pedirlle a patrimonio de novo, sitúan vostedes ao Concello nunha situación moi complicada, porque esta obra témola que ter terminada a 31 de decembro deste ano. E máis, esta obra tiña que estar xa iniciada hai meses para que fora o carón da obra da Avenida do Parque, para evitar o maior número posible de molestias aos veciños e veciñas desa zona. Pero o fan agora, repito, sabendo que este proxecto estaba encima da mesa deste goberno dende fai máis dun ano, porque era unha das obras que se incorporaron no Plan Concellos do ano pasado, do Plan máis provincia do ano pasado. Por lo tanto, a priori, creemos que esta moción é simplemente ruido para intentar vender o tema de que vostedes piden estas lonas cando saben que é auténticamente inviable agora mesmo paralizar esa licitación e volver a empezar de novo con todo o procedimento administrativo. Por lo tanto, nos non imos a apoiar, ainda que podamos estar no fondo de acordo con que sí que é necesario cubrir espacios públicos para as crianzas, pero estamos de acordo en absoluto no fondo en a intención de esta moción, pero para nada, ademais. Por lo tanto, non se anunció o noso voto en contra. En relación aos árboles, eu volvo a insistir, que xa debatimos aquí un montón de veces, pero en este caso en concreto, ainda é máis grave que o debate que se está abrindo sobre a Avenida do Parque. Aí tiñamos un informe do Areiro que decía que tiñamos que cortalos de maneira inmediata ante o elevado risco que tiñan os nenos. E xa lle expliquei eu aquí que incluso asumimos unha posible sanción de patrimonio cortándoos para evitar ningún tipo de caída, porque estábamos advertidos de que había un risco elevadísimo. Vostedes din, pero a cuestión de mantenimento, eu volvo a repetir, estamos falando de mimosas, árboles que son mimosas, que teñen unha duración vital determinada e que apodrecen. Entón, eu creo que xa, non sei, volvemos a falar vostedes se queren dos árboles unha e 1000 veces máis, pero xa está resultando un pouco cansino. Non sei se isto lle está dando réditos políticos e por eso siguen co tema voltas, pero eu creo que se lle dá merece outro tipo de oposición. Segundo turno. A mí faime gracia que vostede nos diga que lle resulta cansino que lle falemos das árbores. Pois sí, sinto moito que lle resulte cansino. O que resulta cansino é a súa insistencia con cortar árbores de gran porte. E nos facemos isto porque nos resulte electoralmente teña un rédito ou non. Facémoslo porque de verdade consideramos que vostedes a xestión que fixeron do arborado urbano é nula. E se as árbores van morrendo e cortámolas, non lles importa nada. Ese é o resultado da xestión de 20 anos. Menos mal que as cortan cando se van caer encima dos nenos. Gracias. Pero por que chegamos a esa situación? Ese é o que hai que preguntarse. Por outra parte, vostede dixo antes na intervención anterior que tanto vostede como o seu grupo de goberno non necesitan a estas alturas que ninguén os guíe. Pois non necesitan que ninguén os guíe, pero neste caso deste proxecto, desta moción, pois temos nos que andar traendo temas e promovendo debates para que lle acorden, porque foron vostedes os que fixeron este proxecto de reforma deste parque. E vostedes ahora ven a alcaldesa e din, estou de acordo no fondo. Se está de acordo no fondo, por que non o tuveron en conta? Por que cando diseñan un proxecto non lles acorde este tipo de problemas? A culpa é nosa, por non dicilo antes. Non é vosa por facer o proxecto e non consideralo. Nós non estamos dicindo que non haxa que sacar este proxecto a licitación, hai un proxecto feito, licítese, fágase, os proxectos poden complementarse, poden modificarse, sin alterar, esta é unha modificación menor, nos decimos que se pode instalar un sistema de lonas, haberá que estudalo, non son técnico, pero unha cousa non impide a outra.
teñen o proxecto feito, licíteno, o proxecto que vostedes fixeron, tan orgullosos están, teñen ideas de fondo de que lle gustan as sombras, pero non poñen as sombras no proxecto. Bueno, extraña dicotomía. Animámola a que, se de verdade está de acordo con esta cuestión de fondo, se atenda aos problemas reais da xente, que son estes. A xente non quere un parque novo, quere un parque con sombra, porque o parque que había non o poden usar no verán, e o parque que vai haber non o van poder usar no verán. Eso nos din todos os pais. Entonces, deixese ese orgullo de que este é un oportunismo. Este non é un oportunismo, é tentar resolver un dos problemas que nos traslada os veciños de Silleda. Entonces, vostede ten dúas opcións: refuxarse en que este é un oportunismo do BNG e non aceptar unha crítica constructiva para mellorar un proxecto, ou tomar o problema por diante, aceptar esta proposta de mellora que vostede di que está de acordo no fondo, e modificar o proxecto, facer unha pequena engadido, facer outro proxecto paralelo que se solape co outro sin interrumpir o outro. Hai solucións, estou seguro que hai solucións. Nunca hai solucións cando as propón o bloque, despois encontranas todas. Pois animámola a que, se de verdade está de acordo en que este é un problema, solucione o problema das sombras e da chuvia tamén, porque é outro problema, nos parques de Silleda. Por parte do Partido Popular? Sí. Como decimos, nós estamos de acordo no que se está dicindo e realmente entendemos que non son modificacións sustanciais sobre o proxecto e que hai fórmulas para leválo a cabo. A parte, bueno, que nos veña dicindo, pois, calquer cuestión de patrimonio, cando sabemos como fan ustedes, o que fan ustedes cas directrices de patrimonio e cos modificados dos proxectos, pois realmente é un pouco de tomarlo a cachondeo, non? Entendemos que se pode facer sin ningún problema, os estudos que se están planteando exactamente igual, e tamén pois, que se nos veña a decir que se actuou moi diligentemente en relación cas árbores do Parque da Igrexa, cando vimos como se caían algunha das polas, suerte que non había ningún dos rapaces ali, e despois foi cando se actuou, pois realmente tamén non deixa de ser curioso. E, como decimos, son problemas que se ven en todos os parques onde non hai sombra, que realmente, pois, sobre todo durante o brao, os rapaces non dan usados elementos instalados neles porque, pois, ao estar o sol colle moita temperatura e é moi difícil de facer. Por lo tanto, estamos totalmente de acordo, entendemos que é posible levar a cabo esa actuación sin causar moitísimos persuicios e incluso dunha maneira bastante rápida e, como decimos, ben dentro dese proxecto ou noutro complementario, pois non debería ter ningún problema para levarse a cabo. Ben, damos por rematado o debate, non vamos a intervir nada máis. Votos a favor da moción? Votos en contra? Perfecto. Votos a favor, voto conxunto do Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego, voto en contra do Partido Socialista. Vamos á seguinte moción, que temos que volver tamén de novo a incluirla dentro do orden do día. Votos a favor da súa inclusión e a moción para garantir a planificación e a transparencia na extensión da rede de abastecemento de agua potable. Votos a favor? Inclúese no orden do día por unanimidade. Abre o turno de debate, ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Nos hoxe traemos esta moción a debate porque creemos que é necesario falar sobre a extensión da rede de abastecemento de auga, sobre todo o que está sucedendo agora na parroquia de Ponte, porque a verdade é que non nos parece unha cuestión técnica nin menor, merece ser debatida por todos os representantes da cidadanía de Silleda, e a nos parecenos que esta cuestión é unha cuestión, pois, de método, de transparencia e de igualdade entre a veciñanza. É un método, a verdade, que está a empregar o Concello de Silleda, pois na parroquia de Ponte é bastante improvisado, bastante opaco e bastante desigual. Nos aquí, con esta moción, non estamos discutindo se deben facer ou non as obras. Como sempre dixemos, dende o momento que chegamos aquí, o BNG sempre vai apoiar que se amplíe un servicio básico, de feito defendémolo cando foi o acordo para a aprobación dos soldos, que parece que a este goberno se lle olvida cumprir os seus acordos. O que sí que estamos cuestionando aquí é que o Concello actúe sen ningún tipo de proxecto, sen ningún tipo de criterio público e sin informar a veciñanza, que é o máis importante, sobre todo para un goberno que presome de ser tan participativo. O goberno aquí repite moito unha idea de que non estendemos a rede de abastecemento se non hai interese real. Eu, a ver, con esta afirmación
Pregúntome como vai haber interese real se nunca se informou a toda a parroquia. Como pode o Concello dicir que a veciñanza non ten interese se nin sequera se lle explicou cales son as opcións, cales van ser os custos, cales son o trazado ou cales son as condicións de ampliar a rede de abastecemento de augas? Eu creo que non se pode pedir interese se non se ofrece información. E o que está a pasar é o seguinte: a xente ten que cada veciño, casa por casa, chamar ao Concello cando ve un tubo a 200 metros da súa casa ou na casa do veciño e, claro, ten que chamar e dicir mira, que eu tamén quero a auga, porque, claro, pensa que igual se non chama non vai ter ese servizo na porta. E a verdade é que isto pois, non é un sistema, non é algo propio dun goberno, e isto único que fai é facer competir os veciños polo que é un dereito, como é a auga. Mentres tanto, outras persoas pois nin sequera saben se teñen a posibilidade pois, de conectarse, porque non houve nin sequera unha soa reunión pública para explicar o que se vai levar a cabo unha rede de extensión de abastecemento de auga, e iso non é responsabilidade nin boa xestión, senón que é arbitrariedade totalmente. Despois tamén temos que recoller outra afirmación que di o Goberno, que di actuamos así para non despilfarrar. Home, non. A ver, mire, explicar o proxecto non é despilfarrar. O que custa cartos, de verdade, é actuar sen planificar e tendo que modificar trazados, facendo obras parciais, improvisando conexións e respondendo á presión individual e non á necesidade colectiva. Nós non pedimos máis gasto, que se gaste máis, pedimos que haxa un método, que exista un método e que antes de actuar se convoca a veciñanza, se presente un plan, un mapa, un trazado e se expliquen todos os custos e as condicións. Queremos que todo o mundo saiba e que teña claro se pode ou non conectarse á rede de abastecemento e por qué. Porque a realidade é que non se está informando e se non se está informado, pois non se accede. E se non, pois o que estea informado, pois sí. Pero, bueno, isto témolo que deixar claro, volvemos a repetilo, dixámolo moitas veces, a auga potable é un servizo básico. Entón, isto que está pasando a nós, dende o BNG de Silleda, e moitos veciños, porque tamén nos lo dixeron, é inaceptable. Os veciños non están entendendo o que está pasando. A mí moitos veciños pregúntanme, e vai chegar a auga aquí? Pois non o sei, igual se chamas o Concello chega, igual non. Entón, a auga non queremos que se teña que repartir en función de quen chame primeiro. Non é un favor, non é un premio, senón que é un dereito e o Concello debe garantir igualdade neses dereitos. Temos que dicir que, bueno, falle moita gracia, imagínome que igual o pode tomar persoal. Isto non é un ataque, nós aquí con esta moción non vamos contra ninguén, pero sí que interpelamos pois, directamente a un xeito de gobernar que non garante igualdade nin garante transparencia, é dicir, que é un pouco caciquil. Entón, por eso, con esta moción, propoñemos a adopción dos seguintes acordos, e vou ler textualmente. En primeiro lugar, establecer como criterio xeral que antes de acometer a extensión de rede de abastecemento de auga potable nunha parroquia ou lugar, o Concello convoca unha reunión informativa aberta a toda a veciñanza afectada. En segundo lugar, que nesta reunión se presente de maneira clara, pública e transparente un proxecto ou plan de extensión da rede que inclúa como mínimo o alcance da actuación e o trazado previsto na rede. As vivendas que poden ser potencialmente conectadas mediante un mapa ou documento gráfico explicativo, os custos aproximados da conexión, as condicións do servizo e as diferentes opcións existentes e os beneficios colectivos e individuais da extensión da rede. E, por último, garantir que a decisión de estender a rede non dependa exclusivamente da solicitude individual e illada da veciñanza, senón dunha avaliación global do interese das necesidades reais, baseada en información previa e participación colectiva. Por iso, dende aquí, pedimos tamén o voto favorable a esta moción, porque isto non é pedir obras nin pedir investimentos, senón que é pedir unha boa administración, unha planificación e, sobre todo, un respeto pola veciñanza, que neste caso non se cumpliu. E tamén chegados a este punto, quero lanzarlle unha pregunta directamente á alcaldesa se se compromete públicamente neste pleno a poñerlle a auga a todos os veciños de Ponte. Ten a palabra o Partido Popular. Sí,
Pois estamos totalmente de acordo. Falando cos veciños de Ponte, realmente que as actuacións que se iban a facer non tiñan ningún coñecemento do que se iba a facer, nin hasta onde chegaba, nin hasta onde non, o cual pois, realmente é sorprendente esa maneira de actuar por parte do Concello, e polo tanto pois, que se leve este tipo de información e sobre todo que se leve dunha vez por todas unha planificación, xa non só no saneamento, sino no abastecemento, pois entendemos que é necesaria, porque aparte de facer esa planificación da rede, moitas veces tamén hai que facer unha planificación sobre o dimensionamento e sobre o que temos agora mesmo, non? Vimos fai 2 anos, creo que foi, pois uns problemas bastante grandes no bombeo na bandeira, e realmente pois o feito de estar estendendo sin levar outras actuacións que deberán de ir a paralladas porque non hai ningún tipo de planificación, entendemos que non é o máis correcto. Por lo tanto, esa información á veciñanza debería de terse dado, pois neste caso, no caso de Ponte, pero tamén debería de haber ese plan de extensión do saneamento e do abastecemento ás distintas parroquias do rural dunha maneira clara para os veciños, transparente e sobre todo que cando se empecen as obras pois a xente sepa exactamente hasta onde chegan, hasta onde non chegan e os motivos de por que chegan ou non chegan a cada un dos puntos e os custos que eso lle pode supoñer. Ben, baseanse vostedes prácticamente no texto da moción e no que acaba de dicir aquí en que nos agardamos a que os veciños e as veciñas soliciten individualmente a conexión para levarlle agua ás súas casas. Este goberno mantivo reunións en todas as parroquias para recoller as súas demandas e estamos atendendo precisamente as demandas que nos fixeron os veciños en esas reunións. Atendimos as demandas que nos fixeron os veciños de Chapa. Estamos atendendo as demandas que nos fixeron os veciños de Ponte e vamos a atender as demandas que nos fixeron os veciños de Lamela. E o facemos en esas 3 parroquias porque é moi fácil levar a extensión de agua hasta ali, sobre todo co mecanismo que diseñamos. Un mecanismo baseado na optimización dos recursos e no aproveitamento do noso personal. Non facemos proxectos, sino que vamos lanzándonos as tuberías de agua porque nos permite optimizar os recursos que temos. E o facemos tamén de acordo ás disponibilidade que teñan os traballadores municipales. Por lo tanto, non é certo que estemos actuando como caciques, sino que estamos atendendo o que os veciños e as veciñas nos demandaron. Me molesta un pouco que vostede se preocupe agora por isto, porque é a súa parroquia, e non se preocupou da extensión da parroquia de Chapa. Por que lle molesta que estendamos en Ponte e non lle molestou que estenderamos en Chapa? Por que pregunta agora se imos a levar a auga a toda a parroquia de Ponte e non preguntou se a imos a levar a toda a parroquia de Chapa? Por que ten esa distinción entre veciños? E os caciques son eu, pero vostede a que distingue entre veciños. E xa non é a primeira vez que o fan. Xa non é a primeira vez que o fan. Di vostede que presionamos individualmente aos veciños para que chamen ao Concello. Perdóneme, pero vostede sabe mellor que nadie que esta alcaldesa se patea as horas e que esta alcaldesa chama personalmente aos veciños para ver se queren a auga ou non a queren. De feito, eu chamei a vostede personalmente e lle dixen a túa casa, vas querer que te traigamos a auga o ano pasado, que foi cando chamei, ou podemos esperar no que ven porque son moitos metros, vos ides dar de alta? E ti me dixeches, sí, a día de hoxe non vos dichedes de alta. É dicir, que levades un montón de meses nos que fixemos unha inversión para levar a auga a túa casa e non vos dichedes de alta. E eu preguntei con claridade, se non o facemos este ano, facémolo ano que ven. É dicir, non se poden pedir servicios, non se pode reclamar servicios e logo, nin siquiera a nivel personal, utilizalos. Teño moi claro que por moito que presione un vecino para que lle levemos agua á súa casa, se esa extensión non cumple, se esa vivenda non cumple nin ca ubicación, nin cas condicións para a extensión, non se vai a facer. Din vostedes que poñemos a competir os veciños. Aquí non compite nadie. Aquí todos os veciños que chaman son atendidos. Vou me referir á Cámara porque son os que me están escoitando. Aquí todos os veciños que piden a auga son atendidos. De feito, anunciamos que en esta fase íbamos a levar a auga hasta o lugar de Sino
E, a peticións de varios veciños da aldea de abaixo, imos a continuar, de feito as máquinas están hoxe traballando, abrindo zanxas para continuar a levar a auga á aldea de abaixo. Son 3 vivendas, das 3 vivendas, 2 delas xa manifestaron a súa intención de darse de alta e por iso o imos a mandar. E non teño nada máis que decir, esta moción non é máis que un robo. Nós imos a votar en contra, porque xa estamos traballando, e xa lles anuncio que vamos a ter xa unha reunión ca Asociación de Veciños de Lamela para empezar en breve, seguramente no mes de maio, para agilizar un pouco máis os traballos, porque efectivamente na de Ponte vamos máis lentos do que fomos na de Chapa polas condicións meteorolóxicas. Esperaremos a maio empezar en Lamela, pero que tamén será outra das zonas onde estenderemos a auga cun sistema organizado, financiado, gestionado dende a Consellería de Obras e pagado cos recursos públicos de todos os illenenses sen ningún tipo de axuda por parte de ninguna administración pública. Segundo turno de intervencións. Non sei por onde empezar, se empezar porque fale do meu caso persoal, ou, bueno, vou empezar polo principio que dixo de que facía a reunión, recollía as demandas. Eu a demanda recolleu unha de que os veciños de Ponte, os veciños de Chapa, os veciños de Lamela, e, bueno, se seguimos por máis parroquias, hai máis parroquias que tamén a piden. Pero recolleu as demandas, pero o que se lle esqueceu é volver á parroquia a falar con todos os veciños. Di que chama persoalmente. Iso non lle parece caciquil, chamar persoalmente a cada veciño, porque o máis lóxico, o normal, sería xuntar a todos os veciños e facer unha reunión conxunta. Iso sería o máis lóxico, sería o propio dun goberno. Despois fala do meu caso concreto de que non nos conectamos. Bueno, cada un terá as súas razóns, os seus motivos polos que non se conecta á rede. Creo que chegar a cuestionar os motivos persoais que cada familia pode ter para non conectarse a unha rede pareceme un pouco despreciable da súa parte, a verdad, que faga iso, porque entón que está mandando unha ameaza aos veciños, pode mirar a cámara agora mesmo, de que se non se conectan, que vai pasar aí entón? Vai pasar algo se non se conectan. O servizo hai que dalo. As persoas conectaránse hoxe, conectaránse mañá ou conectaránse dentro de 2 anos. O que non pode ser é que agora mesmo a esa casa, como non o pideu ou non se vai conectar neste ano, pasamos e non lle deixamos o servizo aí. Entón temos que volver a facer obras, temos que volver a gastar diñeiro para facelo cando esa persona poida ou desexe conectarse á rede. Iso é optimizar os recursos. A iso lle chaman vostede optimizar. Falan de que teñen un mecanismo, sí, o mecanismo de chamar individualmente a unha persona como quen vende favores. E hai que dicilo aquí, así claramente, vostede mesmo dixo, puxos en evidencia. Di tamén que os que piden a auga son atendidos. Home, claro, só lo faltaba. Chamaron e pediron a auga. Os que non chaman, pois non son atendidos, porque non chaman. É que, de verdad, hai cousas lóxicas, 2 máis 2 son 4. Bueno, despois fala de que está organizado, que van seguir en Lamela, que o fixeron en Chapa. A ver, nós vemos que está organizado, está planificado. Cal é a súa planificación? Vamos empezar. En Ponte, dende o ano pasado, sabíase, vou ir a este caso concreto, non porque sea a miña parroquia, non porque sean os meus veciños, nin nada. É porque ahora mesmo se están levando a cabo as labores de extensión da rede de abastecemento de auga en Ponte. Organización que é coller, asfaltar, que se sabía dende finais do ano pasado que se iba a asfaltar, e unha vez que está asfaltado, que nos acorda que hai que meter un tubo. Non, porque claro, como está tan organizado, como estamos reducindo tantos custos, agora o que hai que facer é a carretera que xa está asfaltada, ou cortala, ou facerlle un topo, que non creo que, non o sei, non son técnica, non sei canto custa facer un topo, pero imagínome que hai que traer unha máquina, e igual o custo pois eleva un pelín do que sería meter o tubo antes e despois asfaltar por encima. Tivo sorte que tuveron que parar os asfaltados tamén polo tempo, entón hai cachos que ainda non están asfaltados e aí pode meter o tubo sen problema. Despois tamén, a planificación da que fala é a de deixar arquetas en cada casa ou deixar as conexións metidas sobre a terra. Iso creo que tamén é planificación, claro, iso é ao que se refire vostede.
E despois tamén a planificación é tamén dicirlle aos veciños se van ter presión suficiente cando varias casas se conecten e abran os seus grifos. Vai haber presión suficiente? Que din os técnicos ao respecto? Eu non son técnica, xa o digo aquí, porque despois vaiseme dicir que me teño que informar, que teño que saber máis. Entón eu falo dende a miña ignorancia, dende a miña humildade, se vai haber presión suficiente. Comunicouse aos veciños? Non o sei. Esa é a súa planificación, a planificación que fixeron en Ponte. Se está moi ben a súa planificación e chamar o veciño. Bueno, creo que temos visións distintas da vida e do que é a planificación, como vostede dixo antes, e despois, unha, xa non quero entrar máis en que se me mire o meu caso concreto, vostede mesma se retrata, pero sí que miro polos meus veciños, miro por Ponte, non miro por Chapa. Mira, desde que nos sentamos aquí en 2023, creo que estuvemos pelexando porque haxa un aumento da extensión de rede de abastecemento de auga. Dicía o meu compañeiro antes, levan 20 anos gobernando, non que irán vir agora, nos 2 últimos anos, dicindo que levan ampliando a rede de abastecemento de auga cando non chegaron a un acordo para meter unha partida, como está no acordo de investidura, para seguir aumentando a rede de abastecemento de augas a máis parroquias. Están vendendo o que fan cando puderon haber feito moito máis ao longo destes anos. Por parte do Partido Popular? Sí, bueno, a intervención da alcaldesa anterior, pois, califícase por si sola. Moi ben. Realmente, Pensei pois, que terminara. realmente, pois, unha mostra máis de como actúa e de como funciona, non? De como funciona esta alcaldesa, e realmente o que vemos é que se está opoñendo ou manifestando a súa intención de opoñerse a algo que realmente non ten máis alá que pedir que se planifique, o sea, algo tan normal, tan sinxelo como que haxa unha planificación. Ao final non hai nada máis alá do que se está pedindo. Entendemos que en calquera administración deberá haber esa planificación, que non hai neste Concello absolutamente para nada, sino que dice a moción que ao mellor é algo no que non estamos de acordo, que vai en función da presión individual do veciño que queira auga. Realmente non é así. Hai veciños que moitas veces fan moita presión porque necesitan cousas básicas para o seu día a día, pero que ao final non é pola presión, é simplemente polo interés político da alcaldesa de decidir a dedo e de non planificar levar a cabo esas cuestións. Ao final, eu estou encantado de que esta planificación que se fai por parte da alcaldesa vai a traer o abastecemento a Lamela, que é a miña parroquia. Eu estou realmente encantado de que se leve a Ponte, que é a parroquia da Voceira, e realmente para algo vale que estemos aquí se as nosas parroquias se ven beneficiadas por esas actuacións por parte do goberno municipal. Esperemos que cheguen a todos os puntos das nosas parroquias, pero tamén recordamos que hai outras moitas parroquias que estaban solicitando. Por lo tanto, de verdad, como decimos, califícase por si sola a actuación neste punto da alcaldesa e realmente non entendemos que ten en contra desa planificación, desa transparencia e desa xestión un pouco máis clara para todos os veciños do que se vai a facer no noso Concello. Nós, pola nosa parte, estamos de acordo con que se faga esa planificación, con que se leva a cabo e con que os veciños sepan exactamente onde se vai a actuar, en que plazos e o que se ten pensado facer no noso Concello nos vindeiros anos. Cortegada, Taboada, Saídres, Vila Verde, Quintela e Andamollo, Toxa, Ponte, Tras do Sisto e Centro Social, Pereira en Laro, O Castro, Chapa, dende Medelo ata Cruce de Chapa, Canal Nacional 525, Sachocos, Rellas, a tubería bella da rede de abastecemento de auga de Selleda, a traída en Manduas ata o lugar do Castro, unha bomba nova para o bombeo de Chapa, Chapa, Ponte. E tamén temos agora as peticións dos veciños de Lamela en Río Calvo, de Regalade e Pena do Camiño, entre Oleiros e Cortegada. Non digan vostedes
que este Concello nunca fixo nada en extensións de auga. Estos son os traballos feitos nos últimos 10 anos. Por lo tanto, non lles podo consentir que digan que este Concello nunca estendeu auga. O mundo existía antes de chegar vostedes. Existía, E se facían cousas, Sí, sí, é que parece que vostedes aquí veñen a descubrir o mundo. E mire, din vostedes que me califico co que dixen, eu son moi clara. Quizás non tería que tela chamado por teléfono e vostede directamente, fuxen por cortesía, porque o que fago cos veciños é falar ali con eles. A vostede chamina por cortesía. E o que lle estou dicindo é que non me importa cales son as súas razóns para darse de alta ou non darse de alta no servicio público. E o que lle digo, e o digo con rotundidade e me reitero no que dixen, é que non se poden exixir servicios públicos, non se pode vir aquí a exixir servicios públicos cando despois ni siquiera damos o exemplo de conectarnos a eles. Eso que quero decir. Non se pode facer eso. É dicir, non se pode facer eso. Eu volvo a repetir que esta moción non é máis que un rogo a este goberno e, por lo tanto, nós poderíamos directamente non tela nin siquiera debatido e imos a votar en contra. Era a votación. Votas a favor da moción? Queres falar? Sí, non teño que cerrar o debate, non. Vostede mesma se retrata, eu de verdade non pensaba, sí, en verdade sí que eu penso, teño que dicilo e ser clara, pero ter que atacar así, xo teño visto que a bancada do Partido Popular, pero ter que se centrar nun caso persoal, a vostede parecelle normal, centrarse nun caso persoal. Sí, que está amenazando de alguna maneira porque non nos conectemos. Sabe a razón, sequera? Sabeas, acaso? Teñollas que expoñer. Eu veño aquí a exixir un servizo básico, porque hai que exixilo aquí no pleno, onde se representa a cidadanía. Non vou ir ao centro médico a exixilo, non vou ir ao colexio a exixir eso. Teño que exixilo aquí. Exixo na miña parroquia, exixo na miña casa, como calquer veciño, non como portavoz do BNG, e vou non exixir en máis parroquias dentro deste Concello. E paréceme totalmente deleznable o que acaba de facer vostede, de verdad, e ainda se reitera nas súas palabras. Vergoñento. En este goberno, en esta corporación, hai quen se cree co dereito de chamarnos caciques, de imitarnos co padriño, de decir que facemos as cousas sempre porque somos uns auténticos delincuentes, pero eu non podo facer ninguna referencia ao que sucede en unha cuestión tan fácil e tan clara como servicios públicos sí, ahora non para min. Veña, vamos a votar a favor. Votos a favor da proposta? Votos en contra? O resultado é votos a favor conxuntos do PP e o BNG e votos en contra do Partido Socialista. Abrimos o turno de rogos e preguntas. Bueno, eu creo que un rogo na que debía ser simplemente sentido común. As actuacións que se están vendo reiteradamente por parte da alcaldesa son absolutamente reprobables e entendemos que non se debe seguir nesa situación, porque como ben se dixo pola voceira do Bloque Nacionalista Galego, nin siquiera sabe usted as razóns por que unha persona toma as decisións ou non, sobre todo cando supoñemos que esas cuestións o enganche a auga non é gratuito. Por lo tanto, cada un ten as súas circunstancias e o mínimo que debería ter é amosar un pouco de respeto hacia os membros da corporación, aínda que sabemos que realmente usted ese respeto non o ten nunca. Por lo tanto, rogamos que se faga desa maneira. Mire, e unha das cuestións que se facía, porque, que traíamos como robos, vai tamén en relación con esas cuestións. Aquí hai determinadas cuestións que se fan no Concello, como son recepcións oficiais, que dependendo de como lle conveña a señora alcaldesa,
pois fana sobre o grupo de goberno ou a fai a corporación municipal. Entendemos que son recepcións oficiais, debería de estenderse a todo o mundo e debería terse esa cuestión. Vemos unha vez máis como se politiza, como se actúa, como ben se decía antes, pois dunha maneira caprichosa e unilateral, simplemente pois primando os intereses e non tendo en conta que estamos nunha administración pública e que non se representa solo polo grupo de goberno a cidadanía de Silleda, que merece estar neses actos e, polo tanto, solicitamos que non se volvan a repetir esas cuestións. Vamos tamén a solicitar que se arranxen canto antes os problemas pois nunha farola que hai aquí na calle Progreso, que sigue danada despois de fai meses, igual tamén subindo na carretera de Vilanova, pero outras moitas que se ven afectadas pois a veces por incidentes nas que actúan pois terceiros, pero realmente o Concello pode levar a cabo esas reparacións, como se está facendo noutros puntos, como agora mesmo en La Mela, ante a celebración do Entroido, no que é a marquesina que hai e a reparación da luz. Entendemos que non hai por que adiar meses e meses ese tipo de reparacións e, polo tanto, débese de facer canto antes, sin esperar moitas veces os seguros, a que o seguro se pode reclamar tanto a reposición como despois pasarlle os gastos, sobre todo cando temos unha empresa pois que se dedica a facer estas labores de mantenimento e se pode repercutir o custe que supoña. Solicitamos tamén, xa se fixo en algunhas outras ocasións, hai moitas acumulacións de auga na rúa de estación e vimos tamén en relación ca execución dos lombos de burro pois que tamén está suponiendo un problema, que se dé unha solución, dado que estamos pois outra vez sin solucións e nas épocas de chuvia pois en situacións que dificultan moito o tránsito por estas vías. Tuvemos queixas tamén de determinados comerciantes en relación cos discos de aparcamento, porque parece ser que non teñen, e solicitamos que se faga un novo reparto deses discos nos distintos locais comerciais para poder distribuílos entre os veciños e a xente que ven a facer pois esas compras. Gustaríanos tamén saber pois exactamente cal é o control que se está levando nestas zonas reguladas, porque tamén estamos vendo que ao final unha medida que teóricamente se iba a implementar para que house rotación, pois entendemos que non se está levando creemos que non se está levando a cabo ningún tipo de control en relación con isto. Estamos vendo continuamente queixas tamén en relación cas deposicións dos animais de compañía nas rúas. Solicitamos que se leve un maior control porque está causando moitas incomodidades tanto os veciños pois como os comerciantes do Concello. Que se preste un especial cuidado no entorno no que están postos os contedores do lixo, o sea que temos queixas tamén de varios veciños de que se acumula moita suciedade pois neste entorno dos contedores, cando se vai a facer pois a recollida, ou mellor pois non se fai da maneira máis aceitada, ou mellor cando se levan pois as bolsas a estes contedores e quedan residuos que se van acumulando e amoreando durante o tempo, polo tanto que se poña un especial cuidado nesa limpeza ao redor dos contedores. E despois tamén pois estamos vendo, bueno, pois que hai moitas zonas pois que se encontran como os parkings da Bandeira e en general todos pois en unha situación moi deficiente, os parkings municipais que se leven a cabo pois actuacións para mellorar a situación destes aparcamentos. Por parte do Benet. Sí, empezando a facer, só quería facer unha matización que se nos dixo antes que a nosa moción era un rogo e que se nos permite que se vote. Aquí quen decide que se vota un rogo ou non é o pleno, non a alcaldesa. E despois, por outra parte, en relación a turnos, a preguntas e rogos, aproveitando, enlazando ca época de Nadal que vimos de vivir, que temos, eu concretamente teño dúas preguntas, unha primeira a Mónica González, como concelleira de Cultura. Preguntolle a señora concelleira, bueno, este ano na cabalgata de Reis descubrimos que Silleda innovaba, en lugar de 3 reis, pois tuvemos o gusto de disfrutar de 3 reis e unha raíña.
porque incluso nunha festa infantil parece que hai que non resiste a tentación de colocarse no centro do escenario e ser a protagonista. A recepción na Casa Consistorial foi un acto exclusivo do equipo de goberno e non se convidou ao resto da corporación, como si pasa noutros concellos normales, onde os adversarios políticos poden xuntarse un día de festa. Aquí non se convida ao resto da corporación, máis que unha cabalgata de reis, aquelo ao final parecía un besamanos. E entón a miña pregunta é, parecelle normal que incluso o 5 de xaneiro teñan que competir polo protagonismo cos nenos? E despois teño unha pregunta para dona Paula Fernández, a señora alcaldesa. Miren, este ano na Cea de Nadal do Concello volveron contar cun convidado especial que foi un convidado que decidiu de traballar neste Concello xa fai 2 anos, o ex-alcalde Cuíña. Resulta chamativo que o resto da corporación municipal, que tamén somos traballadores desta casa, non fose convidada, pero alguén alleo ao persoal que ademais dimitiu 2 veces voluntariamente deixando o seu posto de traballo, sí, ese sí se lle invita. E a nós o que nos molesta non é que non se nos convide, póñase tranquila, senón que o PSOE actúe como se esta institución fose o seu coto privado e non a casa de todos os silledenses. Entón, a nós gustaríanos saber en calidade de que asistiu o señor Cuíña a esa cea e tamén se o Concello correu ca metade do gasto como co resto de empleados do Concello. Ben, eu agora teño outras 2 preguntas xa e remato. Unha pregunta para Ángela Troitiño, a concelleira de Benestar, en relación ao último procedemento de contratación do SAF, pois preguntamos se considera serio que para atender a persoas dependentes se iguale a quen ten formación con quen só promete obtela e, ademais, que se decida que se contrata en función de orde de entrada no rexistro. Eu creo que se vamos a calquera hospital, pois calquera de nós aceptaría antes por ser atendida por unha persoa que ten o título que por unha que prometeu telo. Pois para as persoas dependentes creemos que ten que aplicar igual. E despois a segunda pregunta é para a señora alcaldesa. Entendemos, porque xa quedou bastante claro nas anteriores intervencións, que o traballo da oposición pois incomoda, iso é algo positivo tamén, pero comprenderá que isto non é un motivo para renunciar a chegar a acordos. Mais cando vostede goberna en minoría actualmente. Entonces, por iso queríamos saber se a prórroga do orzamento 2025-26 é unha declaración de intencións de que prefire gobernar en solitario, sen chegar a diálogos e sen chegar a consensos, ou pensa que algún día tería ben sentarse a negociar e tentar chegar a acordos onde a maioría dos silledenses estuvesen representados. Ben, pois tamén por parte do Partido Socialista, eu como, en este caso, como voceira, tomolle o posto a Mónica, vou facer tamén un rogo, e que non teñamos a pel tan fina cando se trata de cando falan de nós, porque eu ainda recordo en esta bancada, cando durante o debate das subvencións para a hostelería, se dixo que se facía todo para beneficiar a unha persoa que está sentada ao seu lado, cando ni siquiera tiña dereito a recibir esa subvención. Así que a piel fina hai que deixala na casa. Aquí hai que chegar chorados. Nada máis, contestaremos por escrito e levántase a sesión.